Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía dos xornalistas Pepe Castro, Arturo Maneiro e Javier Carnota, que danos dous temas por tratar, o papel que deben xogar os expresidentes nestes tempos convulsos, e outro é a reestructuración dos servizos ferroviarios en Galicia, servizos de media distancia, unha cuestión que tamén está a preocupar moitos cidadáns. Empezamos polo primeiro, por seguir un pouco así en clave política. Estes días asistimos ia decir estupefactos, pero non, asombrados a esa reunión que mantiñan Rajoy e Felipe González o mesmo día que Aznar concedía unha entrevista moi polémica a unha canle de televisión. Tamén coñecemos que Feijóo fixolle unha invitación aos expresidentes da Xunta vivos para conversar con eles sobre a situación actual e dicir que os expresidentes poden xogar un papel moi interesante e non ser meros xarróns chineses, non? Esa fórmula... Creo que tamén estivo con Zapatero, non? Creo que Rajoy referiu a Zapatero e a Felipe González. Tamén deu algunha entrevista tamén radiofónica a Zapatero, dicir que están aí, ás veces din cousas... Por eso, quero dicilo, porque eso probablemente foi un pouco a reacción de Aznar cando fixo a entrevista, porque esas dúas entrevistas creo que se fixeron ao mesmo tempo ou antes. E non lle gustou. Entón, parece ser, que pasa, que eu aquí non pinto nada. En todo caso, pintan ou non pintan? Deben pintar máis? Eu penso que sí. No caso de Aznar, que non pinte, que se dedique a outra cosa. Eu penso que sí, que os presidentes, todos os que foron presidentes son, digamos, un patrimonio bastante importante para calquera país en situacións nas que é necesario levar adiante medidas que poden non ser moi agradables ou difíciles, pois sí que se debe ter en conta, polo menos falar e ter a sensación de que se aprecia a súa experiencia, se aprecia as súas aportacións. Eu estou totalmente convencido, tanto a nivel de España como a nivel de Galicia. Unha persoa que estivo varios anos como presidente, efectivamente debe terse en conta a súa, e probablemente teña unha visión que ao mellor aporta algo que o outro, diríamos, o presidente en activo, lle vería moi ben ter esa información, porque a veces pode estar moi rodeado de xente moi próxima e ter un tipo de outros puntos de vista distintos e a veces opostos lle axuda e lle enriquece. A ver, Pepe... Eu creo que sí, eu creo que, vamos a ver, os expresidentes todos teñen un capital intelectual importante e unha experiencia política, porque gobernaron anos e estiveron á frente das cousas deste país, da gobernanza deste país, non? Neste sentido, poden aportar moitas ideas e moitas suxerencias, como ben decía Arturo, ao presidente que está gobernando agora, sobre todo da súa experiencia política. Incluso poden prevenir contra certas actuacións ou determinados grupos de presión, etc. Os expresidentes teñen contactos, teñen axenda, teñen claves para solucionar moitos problemas que está vivindo o país, que poden aportar potentes rayos de luz ao presidente actual. Non é que lle vayan a decir como ten que facer, nin o que ten que facer, senón que poden axudarlle a ver con máis clarividencia as claves de solución desos problemas. En este sentido, eu creo que é un signo de normalidade democrática que o presidente actual chame os expresidentes, convóqueos a unha reunión para falar, para departir e para recoller todas as ideas e suxerencias que eles teñen. Javier, na mesma liña me asino. Sí, debería ser, se debería incorporar, quizá, algo así como unha especie de merenda, non? Non digas se debe facer unha lei, merenda en Montepío, ou algo así, unha merenda en Montepío, de tal maneira que de vez en cando nos habituáramos, non xa tamén, con unha certa periodicidade, pois pode haber encontros bilaterais ou de todos os presidentes, porque hai cousas que a mellor convén falar con algúns, e incluso algunhas merendas das que non se tivera coñecemento foran absolutamente discretas, ou discretas na medida do posible. Creo que todo eso favorecería moitísimo, porque o que si notei, percibín, e tive a ocasión de comprobalo polo contacto con un ao menos dos vicepresidentes, é que se toman coñecen os resortes que ten o poder, tratouse con eles, vivíronse circunstancias, pero desde a tranquilidade que che dá estar vendo os toros desde a barreira
as cousas vense con outra perspectiva, incluso máis ampla, dá outra visión do que está a acontecer, que pode ser, a verdade, moi importante tamén a incorporar a que ten o que ten neste momento a presidencia, non? No caso concreto, de todas formas, desta chamada de Feijóo, sucede unha cuestión curiosa, non? Quero dicir que van 3 presidentes, e dous deles, a verdade... No momento van 2, porque o terceiro, outro non dixo, Touriño non dixo se iba a ir, non? Si ou se non. Eu entendo incluso que casi lle está dando a mellor a reflexión a Núñez Feijóo sobre a súa invitación, porque claro, tela acusado de tanta herdanza, de tanta mala herdanza, para despois lle pedir consello, non? Normalmente se pide consello a aquela persoa que tes un mínimo de valor sobre o que fixo, non? Entonces, claro, eu creo que é un pouco contradictorio, non? O discurso, entre tanto botarlle a culpa aos que estaban detrás, non? Como para ahora chamar a esa mesma xente a que che veña a dar algún tipo de consello, non? Ou polo menos a valorar a súa opinión. Con ese criterio nunca chamarías ao antecesor. Non, claro, sempre cando bases toda a túa sempre cando bases a túa política naquela política que puso de moda Alfonso Guerra, vamos a situarla xa nun socialista, que era el gobierno anterior sempre fixo todo peor e é o responsable de todo malo, incluso do que acontece agora que estou gobernando eu. Eu creo que esa é a peor costumbre, que é unha das cousas que a cidadanía deberíamos tender a tolerar o menos posible. Cando votamos, castigamos o que o fixo mal, o que consideramos que o fixo mal, e pedimos a alguén que o faga mellor. E a partir de aí hai que responsabilizarse das cousas que se fan. Pero as cuestións institucionais son distintas, que non é o mesmo a loita, diríamos, partidista, electoral nun momento determinado, que estar logo nunha situación institucional, é totalmente distinta. Desde o punto de vista institucional valoro moito. Por exemplo, confeso, Arturo, que foi unha pastilla que quixen introducir para meter o tema de que se queixa demasiado Feijóo do goberno anterior, cando se leva 4 gobernando. Foi unha especie de cuña publicitaria. Oye, se queixa por se non quedara claro. Do goberno anterior tamén de España. Pero por esa regla de 3 tampouco chamarías nunca o xefe da oposición, que se está currando no Parlamento todos os días. Quería aproveitar, creemos que a ocasión. Touriño irá tamén, non? Si, eu creo que sí. Oye, eu creo que ele é o máis interesado en cando un é expresidente, creo que é o máis interesado en que o teñan en conta, en que poida figurar ali, quer decir, que non sexa considerado como unha cousa que pasou aí. Eu comentei aquí que algunhas veces, cando Touriño deixou de ser presidente, a mí me daba un pouco de non sei que, non pena, sino de sentido de que algo non iba ben cando veía andar pola calle solo, aos 3 días de... Bueno, será moi natural, pero non é un presidente de Galicia, non é un tío que ahora deixou un traballo e anda pola calle, non, quer dicir que é necesario ter un respeto, ter un estatus. Ter un estatus institucional, independentemente da cualidade persoal de cada un. Pero aí, no caso que mencionas, foi un tremendo erro do seu propio partido. Porque o propio partido que ten que facer é arroupar e protexer o expresidente, que en definitiva estuvo representando o país, formaba parte do Partido Socialista. Javier, eu creo que aí cometeron un erro tremendo con Touriño, non? Despreciaron-no, vamos, apartaron-no manifiestamente. Como soe suceder, é necesario un plazo máis longo de tempo do que realmente te permite xulgar, non? Pero que realmente o período de Touriño terá que ser recoñecido incluso tamén desde as súas propias filas de outra maneira. Bueno, temos 8, 9 minutos para falar do último asunto. Se chegamos a todos, moi ben, moi ben. Acabamos todas as materias do curso. Moi ben. Vou vos poñer nada, un sobresaliente. Que xa non se dan esas notas, non? Eso de antes. Pois a verás ahora Cabert. Non volvamos a Lei Wert. Bueno, vamos falar da reestruturación dos servizos ferroviarios de media distancia en Galicia. Comezaban onte, hai aínda moito descoñecemento por parte dos usuarios e que realmente non nos dixeron oficialmente non nos dixeron cantos se suprimían, non? O dato que temos oficial é o que apuntaba o conselleiro Agustín Hernández no Parlamento. Ele falaba de que se suprimían 72 frecuencias, os sindicatos elevan esa cifra ás 98 frecuencias, se falan tamén de falta de información, pero hoxe dicía Renfe que realmente o que fai é mellorar o servizo ferroviario en Galicia. Bueno, pido vos unha impresión sobre este
estes cambios, non sei se sodes usuarios ou non. Pepe usuario de Renfe. Eu fun no AVE a Ourense, no Aván, que se chama, e fun a Coruña tamén, non? E realmente é unha delicia, porque a Ourense dache tempo a abrir o periódico e ver as esquelas é pouco máis, non? Son 38 minutos. E a Coruña son 32 minutos. É unha auténtica delicia, non? Que boto de menos eu aquí? Dúas cousas, ou tres. Unha, que desaparecera o tren de cercanías. É dicir, a xente que tiña que ir a Coruña ou desde Santiago a Ourense ou día de mañán a Vigo, pero que tiña que parar nas estacións intermedias pois, para facer unha xestión, para ver a un familiar, etc., que a partir de agora non poida, porque daqui a Ourense non para en ningún sitio. Entón, é Santiago-Ourense ou Santiago-Coruña, co cual Uxes, Bregua, Meirama, Cerceda, Órdenes e todo isto quedan completamente desamparados despois de desaparecer as cercanías. Horarios nos que os trens paran por aí, pero xa non en todas as estacións, que é o que a reforma que están facendo agora. Segundo, que voto de menos? Voto de menos que fixemos moito fincapé na alta velocidade, que é magnífica para vertebrar este país tamén, pero ao mesmo tempo desprotexemos completamente o circuito urbano ás estacións. Eu, a última vez que fun a Ourense, a primeira vez que fun a Ourense, o parking da estación de Santiago estaba non subvencionado pola propia Renfe, era da propia Renfe, entón, indo e volvendo no mesmo día, tiñas unha tarifa moi reducida deixando o teu vehículo ali. A segunda vez que fun a Ourense xa non existía eso, xa estaba privatizado o parking. De tal forma que me costou máis o parking desde as 10 da mañán hasta as 8 da tarde que regresei de Ourense, costoume máis o parking que o viaxe a Ourense. E isto, eu non sei se o preveu a ministra, pero isto non é vendible á población. Terías que ver se será máis factible ir en coche con ese sistema. Pois con as dúas tarifas compensábame casi ir en coche. Chegaba de porta a porta. É un problema importante. Aquí o tema está no combustible, na durabilidade e sostibilidade no tempo da aposta que supón a reducción de por imposibilidade probablemente económica ou inviabilidade económica a corto plazo das frecuencias que se suprimen. Pero realmente eu creo que temos que todos entonar un pouco mea culpa porque nos volvemos tolos co tema do AVE. O AVE vertebra cara a Europa e cara a Madrid, non? É dicir, se nos permite Coruña-Vigo, Eixo-Coruña-Vigo, cando este rematado vai ser moi efectivamente, importante. eu creo que vai a convertir a vertente mediterránea nunha gran área. Sempre cando, que falábamos o micrófono pechado, poñen os horarios adecuados para que a xente poida ir a facer negocios ou xestións. Habrá que racionalizalo pola forza, ainda que sea, decir, os propios usuarios acabarán racionalizando. E sobre todo porque seguramente dependerá del tamén a súa viabilidade económica. Pero en este momento creo que sí levamos un retraso moi grande con outras partes de Europa a hora de aposta por combustibles que nos poidéramos manter. A electrificación, por exemplo, do ferrocarril veu moi atrasada. E nós que apostamos nun momento dado por vertebrar mantendo a población no rural, non? E incluso facendo que a xente que traballa nas cidades manteña a súa vida no rural para facer sostibles esas parroquias e esos concellos pequenos que temos, hasta 360 e tantos. Bueno, pois, claro, que medio de transporte lle ofrecemos? Agora, por viabilidade inmediata, o autobús, pero se temos que ir ao coche privado, o coche privado faise insostible. Faise insostible incluso ambientalmente, non persoalmente, non nas economías de cada un. Eu creo que eso non o tivemos. Pero o problema, Javier, o problema é que non hai masa crítica. Tristemente, nas estacións de Renfe, Curtis, Teixeiro, non? Que son Curtis era unha estación clásica que iba moita xente de Santiago a coller o antigo Sangai, me parece que se chamaba, non? O tren que iba a Barcelona. Bueno, pero ti agora paras en Curtis ou en Teixeiro ou en Ordes e ves pasar moitos trens Coruña Ferrol, que van completamente baleiros. Entón, isto non é sostible. O que non podes, aí tiña razón a ministra, non podes poñer unha línea de tren cando nunha estación, parar nunha estación onde non sube nin baixa ningún viaxe. Perdona, recordo que houve un AVE
nun traxecto que tiveron que eliminar en España. Si, Cuenca, un recorrido. Cuenca, Toledo. Que chegaron, o puxeron tal, e ao Foi un final... capricho de Bono. Non hai xente... Iso que era Cuenca, Toledo. Un capricho de Bono que se empeñara en ter aquel ave e tuveron que suprimilo porque iban 9 viaxeiros. En Bueno, caprichos deses, hai algún exemplo máis, non? Sí, home, si hai incluso de aeroportos. Por exemplo, ver Arturo. No, pero falo do AVE, porque estamos falando do AVE, era un AVE que estaba funcionando. Entramos nos aeroportos non empezaron a funcionar. O AVE empezou, eu non quería entrar quen era o responsable, sino poñer o exemplo do AVE, que houbo que eliminalo, dicir, non compensa estar tendo este tren funcionando daqui para lá porque non hai viaxeiros. Perdona, iba a decir unha cousa, rapidez e paradas. É unha cuestión que non acaba de, diríamos, de conciliarse. Se queremos ir rápido non pode haber moitas paradas. Se vas nun tren que para moito, ao final o que ven a Santiago, que vai a Ourense, acaba, diríamos, cansado de tanta parada, non? Entón, terías que ter un tren marxinal que fose parando, pero ese tren marxinal non pode estar con 4 ou 5 frecuencias ao día para coller a 3 viaxeiros ou 2 viaxeiros, non sei. Eso, ao mellor, en épocas de moito diñeiro, ao mellor se pode dedicar... Mira, eu creo que nas aldeas de Galicia... Todos con brevidade, Si, polo menos na miña aldea, antes, cando eu era mozo por ali... Eso fai moito tempo. Fai moitos anos. Había un coche de lidia que salía ás 8 da mañán para a cidade e volvía ás 8 da tarde. Entón a xente iba pola mañán, facía negocios, visitas, contactos, compras, etc., na cidade, na Coruña, e volvía pola noite á súa casa. E co tren ocorría o mismo. Eu recordo, cando iba a Coruña a traballar todos os días desde Santiago, un par de días non puiden ir porque non tiña coche, tiña estropeado no taller. Entón collín un tren ás 6:30 da mañán aquí en Santiago, que chegaba ás 8 a Coruña, unha barbaridade en tempo, non? Pero que ocorría con ese tren? Que desde Órdenes para arriba collía mogollón de xente que iba a levar a plaza á cidade, a facer compras á cidade. E iso tristemente desapareceu. Paraban todas as estacións. Hai outros medios de transporte que non teñen que ir ao tren. Pero é unha perda, é unha perda importante que non é sostible. Os gobernos teñen que apostar precisamente porque todos teñamos 3 coches metidos no garaxe da casa. Eu, por mí, encantado, que eu, ademais, son aficionadísimo aos coches, eu se pudera ter 12 tiña, pero de verdad que non me parece que sea sostible para todos. Pero, se ten que ser o autobús, se apostamos polo autobús como medida pública, pois hai que recoñecer tamén que non se está facendo de momento ao longo do todo o período autonómico unha boa xestión do transporte público interurbano. O transporte interurbano desaparecen frecuencias tamén, non se sabe tanto, pero van desaparecendo frecuencias, non hubo unha boa reestructuración, eu creo que de empresas dedicadas ao transporte urbano que debería haber acabado, pois eso, en unha ou dúas. Houve algunha experiencia incluso de algunha estranxeira que se veu meter a ver se conseguía negocio, porque creo que notou que había unha aposta clara por ese tema, pero non acaba de haber unha aposta de goberno realmente, porque non se ve, precisamente por eso, por non damos fixado a población, porque a población escápase nos antorredos como se fora area. E a población ten outros medios de transporte, que decía Arturo, de transporte, ao final, así. Incluso hai que penalos. Incluso pasa... Se acostumbra a autonomía de que coller o meu coche vou cando quero, volvo cando quero. É unha autonomía que pouquísima xente está disposta a... Pasa co autobús urbano aquí en Santiago. O autobús urbano, falou nun fin de semana, por exemplo, non? O autobús que vai da Praza de Galicia a Amio, eu vexo pasar por San Lázaro, que é a zona onde viu, pois vai baleiro pola mañán, pero completamente, non hai nadie, ninguna persona triste. E, sin embargo, mantense esa liña, bueno, porque é un servicio público que seguramente hai que manter, non? A mesma rigurosidade que se aplica para algunhas asignaturas na próxima lei de educación, había que buscar tamén unha maneira de ser rigurosos a hora dos procesamentos medioambientais. Vamos a acabar con... A ver se por fin temos un sistema educativo en España que faga que os alumnos estudien e teñan prestixio e saigamos dos últimos lugares no ranking europeo. Bueno, deixarvos de tonterías. Ahora seguimos nos xa sen micros e sen cámaras falando da lei verde, deixámolo aquí que temos que despedir. E vai á universidade en bicicleta. Tamén. Bueno, gracias a Javier, a Arturo e a Pepe por acompañarnos, como sempre un placer. Grazas a todos por seguirnos. Mañá volvemos á mesma hora para seguir, como sempre, analizando a actualidade. Grazas a todos por estaren aí.